Cambados volcase na conmemoración do 25 de novembro. A vila presentou un programa con actividades semanais dirixidas a formar e informar sobre a lacra da violencia machista. Por moito que se diga, pois temos que seguir recalcando, temos que seguir visibilizando, temos que seguir dicindolle a todas esas mulleres que non están soas, que teñen medios ao seu alcance para poder sair desa situación, que entendo que é unha situación da cal para sair soa é moi complicada. O programa desenvolverase en colaboración co CIM, ademais de realizar actividades formativas nos centros educativos. O vindeiro 23 será a lectura do manifesto ao mediodía na Praza do Concello. Xa pola tarde celebrarase o coloquio Mulleres Diversas en Expo Salnés. Tocar o tema da violencia de xénero dende o punto de vista de diferentes mulleres, porque realmente é un problema de todas, é un problema que toca a todas, non te toca a ti, a alguén que coñeces, o teu veciño. Entón, Mulleres Diversas, o que facemos é aglutinar a mulleres e facer como un café coloquio no que falaremos sobre como atallar a violencia de xénero, a discriminación e a igualdade e que traballos podemos facer no 2019 para seguir traballando en Cambados por lograr esa igualdade. Xa en decembro, o día 4, celebrarase unha charla para a resolución dos conflitos na parella. O 13, a xornada a aprender a dicir non. E o 20, un curso de técnicas para aprender a falar en público. Stop a primeira sinal. Pois ensinarlle aos rapaces nos centros educativos todas as sinais que hai para saber se están sufrindo violencia de xénero ou van sufrir violencia de xénero. A vila súmase á campaña da Xunta de Galicia Cambados en Negro. Nesta acción repartirán camisetas e cartaces entre os locais comerciais da vila e sortearán camisetas co logo da campaña no desfile que Zona Centro fará o 25N. Este mesmo día o Concello buscará a complicidade dos clubes deportivos da vila cun acto simbólico no pabillón do Pombal.